Ben, moi bo día. Esta rolda de prensa ten por obxecto dar conta públicamente dunha posición que o Bloque Nacionalista Galego leva reiterando nos últimos anos. Nesta comparecencia, para alén da miña presenza como portavoz municipal do BNG de Vigo, van participar a voceira municipal do BNG en Gondomar, Manuela Rodríguez Pumar, o voceiro do BNG no Porriño, Pedro Pereira, máis a deputada e o deputado no Parlamento Galego, Carmela González e Luís Vara. O Bloque Nacionalista Galego levamos máis dunha década loitando, defendendo o futuro da Serra do Galiñeiro en contra dun proxecto de instalación dun parque eólico que supón unha agresión ambiental absolutamente injustificável. A Serra do Galiñeiro é un espazo natural privilexiado que as viguesas e os vigueses coñecemos moi ben, que as viguesas e os vigueses temos o prazer de poder desfrutar até o momento e que, dende logo, vemos como o Partido Popular insiste en non protexer, teimando nun modelo depredador do noso monte. Moito se fala, alrededor dos proxectos de instalación eólica, da cuestión enerxética, mas o que precisa Vigo e a súa área non é un parque eólico destinado a destrozar o monte para producir máis enerxía barata que exportarmos a Madrid, senón, en todo caso, unha tarifa eléctrica galega que permita que a enerxía que xa se produce no noso país reverta positivamente no noso tecido industrial, tamén no abaratamento da factura eléctrica para o conxunto das familias. No modelo de cidade que o BNG defendemos en Vigo, hai unha cuestión estratégica que é reconciliar Vigo co seu medio natural e, nese sentido, un capítulo fundamental é alargar a protección dos nosos montes. Dende logo, nese pretenso, nese obxectivo irrenunciável para o Bloque Nacionalista Galego, pasa por alargar a protección ambiental da Serra do Galiñeiro en lugar de convertelo nun campo minado, nun campo destinado aos aproveitamentos e os lucros de grandes empresas transnacionais do sector enerxético. Eu, pola miña banda, nada máis, cedolle xa a palabra á compañeira Manuela Rodríguez Pumar, que vai dar conta con maior detalle do impacto tamén que terá de maneira moi significativa este proxecto eólico na Serra do Galiñeiro no ámbito do municipio de Gondomar. Ben, bo día. A Serra do Galiñeiro é un dos espazos montañosos atlánticos próximos ao litoral de maior interese ambiental do sur de Galiza e no contexto dos montes do sur de Pontevedra distínguese pola súa calidade ambiental. Posúe un patrimonio cultural de carácter etnográfico e arqueolóxico extraordinario e é único cuxa conservación e posta en valor desde a perspectiva histórica, científica e turística é totalmente incompatible coa instalación de parques eólicos. A implantación de seneradores suporía unha afectación aos intereses económicos relativos á diversidade multifuncional produtiva do monte, da que a Comunidade de Montes de Vincios é un referente recoñecido. Forestal, apícola ou gandeira, nomeadamente a do gando cabalar de propiedade dos veciños das parroquias limítrofes. Ademais, o seu carácter periurbano supón nunha contorna con múltiples usos recreativos de lecer, formativos e educativos e, polo tanto, cumpre unha importante función social que se vería limitada ou destruída pola implantación do parque. A implantación do proxecto eólico do Galiñeiro suporía un impacto ambiental crítico sobre a paisaxe e o patrimonio natural e cultural deste ámbito e, por esa razón, o BNG está do lado da Comunidade de Montes, da Asociación da Plataforma en Defensa da Serra do Galiñeiro e tamén da veciñanza no seu conxunto e opoñéndonos a esta implantación, a este modelo que o Partido Popular quere para o noso concello e que logo, a nivel local, incluso, di que se opón. E, por esta razón, o BNG de Gondomar demanda do Goberno galego pero a retirada deste proxecto, pero tamén do Goberno local. Pedimos que agora está en redacción o Plan Xeral de Ordenación Municipal que retire todas as referencias ao potencial eólico da Serra do Galiñeiro a fin de preservar eses valores e funcións económicas, ambientais, culturais e sociais do monte, que é o sentir prácticamente unánimo da sociedade de Gondomar. Ademais, e aínda que na actualidade non existan no Concello lugares que pertenzan á Rede Galega de Espazos Protegidos nin á Rede Natura 2000, a Serra do Galiñeiro debería ser un dos espacios incluídos na proposta de ampliación, debería estar recollido no borrador do PSON e o Concello debería incluílo na súa proposta de áreas protegidas a nivel municipal xuntamente coa Foz do Miñor.
E nada, gracias. Deixo agora en compañía de Luis Bará. Moi bo día. Este parque eólico que ameaza a Serra do Galiñeiro é unha peza máis dunha auténtica mega invasión eólica que ameaza grande parte do sur de Galiza, espazos de grande valor natural, cultural, ambiental, paisaxístico como a Serra do Suído, a Serra do Galiñeiro ou a Serra da Groba. Uns proxectos que responden a un modelo produtivista e de espolio, pasando por riba dos intereses das comunidades locais e, por suposto, por riba dos intereses do país. Un modelo tamén apoiado e avalado pola Xunta de Galiza a través dunha serie de cambios normativos que se aprobaron nos últimos tempos e que lle dá ás empresas promotoras un poder absoluto e un poder de abuso absoluto sobre os propietarios dos terreos a través da declaración de incidencia superior municipal para pasar por riba das competencias municipais e tamén a través da declaración de utilidade pública para pasar por riba da autoridade pública do monte, por exemplo. Pois ben, fronte a este modelo que se desenvolve cunha absoluta falta de transparencia e de participación e cunha burla, cunha vulneración da legislación mediante a fragmentación dos parques en parques máis pequenos para evitar os controles e as garantías ambientais, temos que hai unha vulneración tamén das normativas de protección ambiental que se dan neste caso, na Serra do Galiñeiro, porque se vulnera o principio de precaución que obriga por lei a prever as consecuencias, os impactos negativos que teñen este tipo de proxectos sobre a biodiversidade. Vulnérase tamén a directiva Hábitat, porque na Serra do Galiñeiro concorren especies e hábitats de interese comunitario e de interese prioritario que deben ser protegidos e que deben prevalecer sobre os intereses economicistas e productivistas destes proxectos, e tamén vulnera a Directiva Marco da Auga que obriga a facer estudos hidrolóxicos e hidroxeolóxicos en todo este tipo de proxectos que aquí non se están facendo. Estamos a falar dun espazo de altísimo valor ecolóxico, xeolóxico, arqueolóxico, paisaxístico e social. Estamos a falar dun monte absolutamente icónico e simbólico, un monte, ademais, ou unha serra que está protegida como área de especial interese paisaxístico, cuestión tamén que se vulnera con este proxecto, e no que se desenvolven, ademais, proxectos de monte renovable e monte multifuncional que van ser tamén gravemente agredidos por este proxecto. Estamos a falar, en fin de contas, dun monte que ten un grande valor como espazo social e de lecer en toda a zona de Vigo e do Val Miñor, e dun proxecto como outros que están nesta zona que conta cunha absoluta oposición social e institucional da maior parte dos concellos e tamén da maior parte das entidades locais, sociais e comunidades de montes e distintas plataformas. Por iso, o BNG vai continuar e vai dar un paso adiante nesta campaña, nesta ofensiva fronte a estes proxectos agresivos e destructivos, fronte a este proxecto, concretamente o Galiñeiro, que é un proxecto aberrante, un proxecto agresivo e destructivo, e imos dar a resposta social e política en todos os ámbitos tamén no Parlamento galego, trasladando ali propostas, en primeiro lugar, para a paralización cautelar destes proxectos e concretamente do proxecto da Serra do Galiñeiro, tamén para ampliar o Parque Natural do Monte Aloia, incluindo, como levamos defendendo durante moito tempo, a Serra do Galiñeiro, e con outras figuras de protección que poñan en valor toda a riqueza inmensa que ten o monte e a Serra do Galiñeiro, e defendendo, desde logo, alternativas diferentes para o noso monte que vayan máis alá desta intensificación industrial e productiva que está impoñendo, que quere impoñer o Partido Popular. Algúna pregunta?